estará enfocado, no estará enfocado. Vale, acabo de poner Amanda Angus con una papelera chida de papeles para intentar que por fin enfoque. Cambio plano, no sé, cantas historias vivín ya. Pero decídeme que estuve enfocada, por favor. Ese IQ plano está muy corto, pero vamos a contar que me da igual. Porque por fin acabo de lograr estar enfocada. Por favor, decídeme que sigo enfocada. E dame igual, no teño máis despacho, porque o meu despacho é dende a esquina onde está esa cámara, que é certo que ten bastante zoom e demais, pero bueno. O sea, este cubículo é un cubículo que parece que está situado no Ártico, máis ou menos. Por eso estou así de vestida. Porque ter un despacho nunha terraza que, na que tens que estar en inverno, non é boa idea. Xa vos lo digo, non é boa idea. Pero bueno, son cousas que pasan. Que sea ese o meu problema máis grande. A historia. 1 de xaneiro de 2018. Por certo, feliz 2018 a todos. Por fin estamos por aquí. E mira, unha maneira de empezar o ano. Obviamente isto está grabado de antes, non está grabado de hoxe, porque posiblemente nestes momentos eu non estei como moi dispoñible para falar desta maneira. Ou mellor si, non o sei, ou mellor nin siquiera estou viva. Como este vídeo estaba programado, vos estádelo vendo igual. Isto pode sonar bastante heavy e a coña e tal, pero é certo, pode pasar. Eu isto programei no fai uns días e agora mesmo, pois, puido pensar calquer cousa. É deso do que veño a falar. Non veño a falar de propósitos de ano novo, nin de todas as cousas que quero para este ano, nin de nada diso. Non quero. A principios de ano gustaba máis valorar o que teño. E creo que é algo que nunca debemos deixar de facer. Valorar o instante e valorar, pois eso, o presente, o que é agora mesmo. O asunto, que non quero virvos dicir todas as cousas guais que quero facer durante o próximo ano, non vos vou dicir todos os vídeos que vou subir, nin absolutamente nada, porque posiblemente me estén ganando a min mesma e vos estén ganando a vos. Pero de todos modos, convidoos a que pulsedes no botón de suscribirse, non vai a ser que a nena se lle dé por subir máis contido e vos lo perdades. Sobre que quería falar eu? Pois que me gusta tantísimo poñerme diante da cámara e falar sin máis sobre calquera cousa, e fago tan pouco que a veces pregunto-me a mí mesma, non, Nuria, por que non grabas máis se é algo que te gusta tantísimo? E sabedes que o peor de todo? Encontrar respostas a eso, realmente encontrar respostas. Despois darte conta de que realmente eres unha vaga de merda que non se para nin a facer as cousas que te gustan. E é triste atoparse con esa resposta, verdade? Pero bueno. Uff, que papel máis adecuado teño diante. Vou utilizar. Di, non sexas tan perfecta, Nuria. Bueno, está en castelán porque mo dixo a miña coach. E creo que é un dos mellores consellos que me deron nos últimos anos. Así que é certo que eu teño un problema. É que, aparte de ser unha vaga, así que cando me decido facer algo, intento que iso sexa perfecto. Pero super, super perfecto. E no momento que calquera cousa falla, non o fago. É unha das cousas que me está pasando con YouTube dende sempre. O sea, dende que subín o meu primeiro vídeo, ata que subín pois o último, hasta que subín este ou tal, pasei por moitas crises de iso, realmente, de realmente isto merece a pena, a xente querer ver isto, de inseguridades por intentar facer as cousas perfectas, que non o teñen que ser. Eu aquí viña a falar sobre o momento, sobre que estaba falando eu. Que guai de volver a estar aquí. E ademais neste canal, porque é certo que neste canal nunca subí ningún vídeo sin sentido como este. Por isto que digo, realmente son cousas como moi taxadas, moi con unha estructura fixa e demais. Estou encantadísima de poder subir este vídeo. E diste, por que non o subiches antes, non? Que é o que che frenaba? E non o sei. Como guai, saber que darse conta de que non sabemos que é o que nos frena, ergo que nada nos está frenando, ou seja que poda subir isto tranquilamente. Sí, se vixedes o resto do meu despacho, estaba estudando. Empezo cos exames o día 8 de xaneiro, así que, sí, suponse que eu debería estar estudando, teño os cacharros todos sin lavar, entonces cando sí que teño moitísimas cousas que facer e cando máis me interesa facer estas cousas. Porque realmente é moi agradable de poder sentarse e falar sobre calquer tema, porque o feito de reflexionar diante dunha cámara a mí me axuda máis a reflexionar para min. Pois cousas como estás aproveitando o momento todo o que deberías, estás disfrutando de cada detalle, estás facendo as cousas que ti queres facer. Eso, máis que nada estás sendo feliz ca vida que estás tendo. E a miña resposta é que sí, por eso me gusta
sentarme, falar sobre o tema, pensar sobre as cousas e simplemente telas, tanto para compartilas con todos vos, os que irades escoitalas, como para revelas eu, porque mentras que se estou dicindo en voz alta, pois non é o mismo que telos na mente, cando se estás editando, escoitando unha outra vez, e sobre todo cando ves o resultado final, realmente unha estructura seguida de todos os teus pensamentos, é moi agradable. E sinceramente unha das cousas que máis me gusta de crear vídeos ou de facer cousas, o simple feito de ver os meus pensamentos expostos dunha maneira. Non sempre se chegan a ver da mesma maneira que unha idea e demais, pero tamén é o simple feito de compartir, de escribir, de pensar e de dicilo en voz alta, axuda moitísimo a ordenar a propia mente. Eu creo que é unha das cousas máis importantes para facer, lograr ter a mente ordenada. Sinceramente dá unha tranquilidade de tremenda. Ese que eu sempre fui unha persona super estresada, obviamente non vou dicir con isto que non siga a selo, pero unha persoa moi, moi inquieta, moi intranquila, e sí que é certo que na medida na que ordenas a túa mente e estás en paz contigo mesma, as cousas funcionan moito mellor. Canto menos notes esa angustia continua, é super agradable, de verdad. Aconsellovos a aqueles que non fagades que o provedes. Feito de estar conformes e tranquilos, a pesar de que vos poidades queixar, obviamente, por todo, que non me vou queixar, unha persona máis quejica, pero o feito de poder estar tranquilo con un mesmo, tremendo. Bueno, aquí, mandangos, vamos a despedir este vídeo. Sí, sí, este mandangos, é o boneco de neve Sergio máis meu, non está aquí porque sexa Nadal. Está sempre adornando a nosa casa. Non sei, é o máis da familia xa. Só quería deixar patente que sigo por aquí, que teño moitísimas ganas de compartir cousas. Quero convidarvos a quedarvos para ver máis contido pinchando no botón de suscribirse e podedes seguir as miñas aventuras polas miñas redes sociais, que son basicamente Nuria Espasandín. Unha vez máis, desexarvos un feliz 2018. Moitísimas gracias por escoitarme.